temos aquí con nós a nosa portavoz nacional, Ana Pontón, e o novo grupo municipal do BNG no Concello de Lugo, que onte mesmo pois anunciábamos que áreas íbamos xestionar cada quen de nós. Hoxe o que faremos será unha pequena reunión de traballo, unha xuntanza con Ana tamén para falar da nosa idea do que imos facer durante estes 4 anos no Concello de Lugo, do proxecto no que estivemos traballando. Ben aproveite para felicitar a toda a organización pola campaña desenvolta, especialmente a Rubén Arroso, que creo que é evidente que temos que estar moi satisfeitos e satisfeitas co gran resultado que tivemos en Lugo. Tamén é unha responsabilidade moi importante a que temos por diante. Sabemos que hai unha onda de ilusión en Lugo pola entrada do BNG no goberno, porque había moitas persoas que compartían con nós a necesidade de que en Lugo se dera un cambio. Nos vamos a asumir con moita responsabilidade pois o apoio que nos deron os cidadáns de Lugo a hora de poñer en marcha ese cambio que necesita esta cidade, e imos a traballar para desenvolver aqueles proxectos que nos comprometimos cos lucenses, non?